Chámome Alejandría, nacín en Corme, vivo en Corme e nacín en 1977. A ver, na igualdade de xénero teño clarísimo a diferencia que hai no que vivo eu ao que vivía miña nai. Miña nai levame 38 anos e cando miña nai tiña a edad que teño agora, xa cando eu nacín, era pequena, pois o que mandaba na casa era meu pai. O que meu pai decía iba a misa. Non se retrucaba. Miña nai non tiña libertade de poder baixar, tomar uns viños ela sola, de decidir si compraba ela sola, de poder darlle permiso aos fillos para algo ela sola, eso que aquí vivimos nunha sociedade matriarcal, pero dentro deso, a última palabra tiña meu pai. Eu, hoxe en día, decido a donde vou, como vou, cando vou, o que quero, como o quero, o que fago e como o fago. Non necesito que me den permiso para nada. Teño clarísimo que na miña vida, no meu corpo, mando eu, cousa que miña nai non podía facer. Máis cousas, bueno, eu teño 2 fillos varóns e non considero que os meus fillos varóns sean nin máis nin menos que unha muller. Nin son superiores, nin son inferiores. Son iguales. E eu, por suposto, tamén. Non son inferiores a eles, nin superiores. Non considero que un home sea máis que a min. Si recoñezo que pode ter máis forza física, pero non máis intelecto. Polo cual, no meu traballo, un home podería aguantar un golpe de mar máis que a min pola forza física. Pero ao mellor eu, ca intelixencia, podía aguantar igual ou mellor que ele. Traballando, non considero que foran mellores que a min. Porque tiña outra maneira de traballar eu, polo cual podía gañar o mismo ou máis que eles.